Pero está moi baixo, non? Pero dale ahora Martín, aquí pico. Claro, pero Martín está dando. Fala desde Hola. aquí. Hola. Pero ese, Claro, non se pode. sí, recolle ver. Hola, hola. Non se Nos escoita coita arriba. Pues que se ve un poquinho volumen. Hola. Hola. Bueno, igual, sí. Hola, Con ruido. hola. Hola. Sí, pero luego necesitaba para... O sea, aquí escoitas, pero para fora. E os mañá, as 8 da mañá, digo, por campo de arriba, que estamos con o Alfredo. Digo, de arriba por zona. E despois, a media mañá, aí abaixo, o amigo Alberto, que está Hola, boa tarde. Sí, escoítase ben. Din que si non, Bueno, baixo. boa tarde. Moi boa tarde. Con puntualidade británica, como se diría, que está o reloxo do Concello dando as 9 do serán, damos comezo á sesión ordinaria do Pleno da Corporación, correspondente a este mes de xuño, xa co cambio horario. Tanto na sesión de xuño, xullo e setembro, o horario é ás 9 da tarde, 9 da noite. Damos comezo, polo tanto, a sesión cos asuntos que figuran na orde do día, o primeiro deles na parte resolutiva, que é a aprobación da acta da sesión anterior, que é a acta número 6 da sesión ordinaria celebrada o pasado 6 de maio. Alguna cuestión que comentar en relación con esta acta? Procedemos á votación da súa aprobación. Votos a favor? Pasamos ao segundo dos puntos da orde do día, que é a número 7 da sesión extraordinaria do día 13 de maio. Allí foi o sorteo das mesas electorais, se non me equivoco. Non? Hai unha cuestión que comentar en relación que nos tuvo figurará tamén como abstencións. Procedemos á votación da aprobación da acta. Votos a favor? Abstencións. Pasamos ao punto número 2, que é a moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre o mantemento do Centro Social do Mar. O dictamen da Comisión Informativa de Asuntos Xerais, celebrado o pasado 27 de maio, que ten o seguinte dictamen. A votación resultou da seguinte forma. Votos a favor, 4 do Grupo Municipal do Partido Popular, votos en contra, ningún. Abstención 5, 4 do Grupo Municipal do BNG e 1 do Grupo Municipal do Partido Socialista. Por lo tanto, o dictamen é favorable. Ten a voceira a palabra. Alcalde, boa tarde, noite a todos e a todas. Vou a dar lectura á moción. O Centro Social do Mar, construído hai máis de 20 anos pola Xunta de Galicia a través dun convenio co alcalde de Bueu, Tomás Barreiro, e cedido ao Concello de Bueu, arrastra hoxe diferentes deficiencias froito da falta de mantemento durante estes últimos anos, do que daba a mostra o estado das fachadas do edificio, que é hoxe a principal infraestructura cultural do municipio. Na actualidade, un dos principais problemas que acusa debido ao deslexio municipal é o lamentable estado da instalación eléctrica que leva, por exemplo, a que a oficina da Asociación de Xubilados e Pensionistas Vila de Bueu estea sen luz debido á entrada de auga, xa que logo faise imprescindible que o goberno local
realice unha actuación en profundidade no sistema eléctrico, así como no illamento contra a auga, procedendo tamén a un repintado xeralizado da parte exterior. Ademais, é tamén necesario que se fagan as melloras precisas no interior do edificio en espazos que teñen un gran uso diario e que sofren un claro desgaste. Polo exposto anteriormente, o Grupo Municipal do Partido Popular solicita ao Pleno a adopción do seguinte acordo, un punto único que instar o Goberno local a realizar as obras de mantemento necesarias no Centro Social do Mar, solucionando urgentemente os problemas de electricidade. A razón de traer esta moción, pois, como ben se di aquí, a situación na que se atopa e, sobre todo, este último mes, porque tuvemos tamén queixas de que motivado a, sabemos que estes meses foron meses de moita choiva, pero que tiñan serios problemas co tema da instalación eléctrica e levan xa varios meses, diría xa cerca de un ano e tal, que cada vez que chove que teñen que andar colocando caldeiros na mesa, ou sea, na zona de oficina da Asociación de Xubilados. E outro tema tamén importante e pendiente, que é o que aquí tamén decimos, que é a fachada do centro social, sobre todo a parte lateral e o frente, que está toda chea de humidade, ennegrecida, e que creo que, tendo en conta que o centro social é o Centro Social do Mar e a primeira planta está destinado aos xubilados, pero a primeira planta, é dicir, o auditorio, a parte de abaixo, utilízase na maior parte para os eventos culturais que teñen lugar na vila. Creo que é interesante que se faga esas melloras, de mantemento, de mellora e de ornato. É dicir, sabe que nós, como administración municipal, moitas veces estamos requerindo os veciños e pedindo aos veciños que adopten medidas, sobre todo en fachadas de edificios, incluso en algúns cierres e tal, creo que nós que tamén deberíamos dar exemplo e, cando menos, pintar esas fachadas, revisar o que é a parte da estructura do tellado, do centro social, que é o que está xerando esas filtracións ou esa entrada de auga e que xenera a maiores esas dificultades co tema eléctrico. Me imagino que están solucionados de xeito puntual, pero que non pode ser que cada vez que chove, cada vez que hai mal tempo e tal, que se estén atopando sempre con este problema. Xa digo, é unha moción sinxela onde simplemente iso se pide ao Goberno que se adopte medidas en ese edificio e, sobre todo, tendo en conta que se está traballando no borrador dos orzamentos, que se poida pensar, xa non digo o mellor introducir algunha partida, pero sí pensar en dispoñer unha cantidade económica para poder facer frente a estas obras. De momento, nada máis. Grazas. Abrimos unha quenda de intervencións en relación con este punto. Se pide o Celso do Pazo, sí. Bueno, o noso grupo vai a votar en contra porque eu entendo que isto é unha moción electoralista. Isto se fora un ruego para que nos rogaran que o mantenimento, nós estamos facendo un mantenimento porque das fachadas se fixo unha parte das fachadas que estaba en madeira que foi feita pola Xunta de mal estado, pintouse, estáse facendo a limpieza diaria de cristales e todo. Hai problemas, porque ten que haber problemas en todos os centros municipales, hai problemas. Estamos levando un mantenimento de acordo que podemos. A mí, se me troueras isto como un ruego, pois sí, pero eu creo que esta é unha moción máis ben electoralista porque estamos en campaña electoral seguido. E eu non entendo que viñas a pedir unhas cousas cotidianas que só estamos facendo mantenimento. Entón, por ese motivo, eu creo que nós vamos a votar en contra da moción. Grazas. Alguna palabra máis? Xosé Leal. Ben, boa tarde a todas e a todos. O noso voto tamén vai ser contrario, un pouco en base tamén ao argumentario que dixo o concelleiro Celso do Pazo, pero gustaríame ser un pouquiño máis concreto nos diferentes traballos que se levan desenvolto nos últimos anos, polo menos dende que eu estou no Concello, e seguramente o alcalde podría sacarme uns cantos máis, dos traballos de mantementos que se fan no Centro Social do Mar, que non deixa de ser, eu creo que xunto ao pabillón de deportes,
a instalación na que máis mantemento, na que máis traballos de mantemento se fan. Indicar que no Centro Social do Mar se fan diferentes traballos tanto de mantemento do que é a propia infraestructura, é dicir, a envolvente, unha envolvente que, por desgraza, e a verdade que é unha constante de moitos dos proxectos que nos deixaron gobernos anteriores, xa non vou a personalizar que alcalde ou alcaldesa era, gobernos anteriores, vamos a deixar aí, pois que son proxectos construídos xa con defectos, o sea que non é que teñamos que facer mantemento porque as cousas fallan, é porque o mantemento xa é porque a propia infraestructura ten tantos defectos constructivos que ao final é recurrente determinados tipos de traballo que hai que facer en elas. Fala a voceira do PP na súa primeira parte do escrito dun problema eléctrico no Club de Xubilados, que foi un problema puntual, e máis o electricista estivo fai datas antes de que se presentara incluso a moción facendo cambio de luminarias na parte alta do centro social, cambiou cerca de 20 luminarias, e non cambiou ese día as luminarias do Club de Xubilados porque non tiña chave e tivo que ir outro día a cambiálas e se foi a cambiar. O problema que fala das goteiras, sí, nós somos coñecedores e padecemos ese problema no tellado do centro social e da Praza de Abastos, que aí son dúas infraestructuras pois que quizás o seu deseño non obedece moito á propia climatoloxía galega. Eu creo que non, dende o meu punto de vista, e non son arquitecto, pois creo que outras solucións serían mellores para este tipo de infraestructuras, máis na zona na que están, na que hai moita actuación das gaivotas e se dana moito as chapas. Aí xa se fixo unha actuación precisamente por unha recomendación dun contratista xubilado, vamos a decir así, que é verdade, un contratista xubilado do Club de Xubilados, que nos fixo unha recomendación e a verdade que o aparellador lle pareceu ben, se fixo ese arranxo e se solucionou momentaneamente, aínda que despois sí que volveu a fallar. Entonces, despois deste inverno de tanta chuva, pois a idea é volver a subir pois en estes días, cando volvamos a ter un poquinho máis de persoal, e volver a desatascar os canalóns, que pode ser unha das solucións. Aí xa se fixo unha intervención de cambio de tela asfáltica na parte do canalón, que en principio pensábamos que con iso se iba a dar solucionado, entendemos que igual esa parte se ha solucionado, igual pode ser agora un reborde do canalón. Indicar eso no caso da envolvente. No caso da envolvente tamén falaba Celso do Pazo e falaba ben de que realmente levamos feito nos últimos anos varios pintados no exterior do Centro Social do Mar. Creo que debeu ser o edificio que máis pintados tivo. Se pintou seguindo unha estética pois para que tivese un certo atractivo e a través dunha empresa local e un poquinho seguindo unha idea que formulamos xunto ao FICWEU, que era unha das asociacións que usa o centro, pois a verdade que atinamos nun pintado exterior que conseguiu cambiar a cara desta fachada e despois, a través dun mural exterior feito pola anterior Deputación de Pontevedra, tamén actuamos na fachada traseira, unha fachada traseira que tamén se pintou a outra parte que quedou fora do mural. Pode facernos falta algún baldeo, algún chorreo, pero é unha cuestión que sempre se fan periódicamente e, dependendo un poquinho tamén da climatoloxía, que este ano foi complexa, e, unha vez que pasou esa climatoloxía complexa, pois agora, por desgraza, temos días de demasiada afluencia de xente e é complicado coordinar, pero, sempre se soe facer unha limpeza a principios de ano. Pero non é solo esas actuacións que levamos feito. Se vamos baixando de arriba para baixo, houbo 2 barnizados que lembre eu sendo concelleiro da sala multiusos, da sala que empregan entre outros colectivos e o Concello, pois o Club de Xubilados se fan os bailes. Esa sala foi barnizada en 2 ocasións, foi pintada
en dúas ocasións. Todo o que lle estou falando é a través de empresas. Xa non lle falo de cando algún operario municipal ten feito algún arranxo. Estou lle falando de actuacións de empresas que hai facturas e se pode demostrar e acabar con ese mantra de que non hai mantemento no centro social. Igual que a reparación en baños e demais. En portas, moitas veces se rompen as portas e se volven a arranxar. Cando temos o carpinteiro... O sea, hai un montón de actuacións. Seguimos baixando, salón de actos, esa é a xoia da coroa das herdanzas envenenadas desa obra. Un salón de actos modificado a súa estrutura xa dende un comezo que pasou de ser unha previsión de 400 butacas a 250 e que a nivel de ventilación conta cunha ventilación escasa e uns problemas de humidade por capilaridade do fondo que nos fan facer actuacións cada dous anos prácticamente temos que facer actuacións. Fixemos actuacións no seu primeiro momento a través dunha empresa de carpintería local, fixemos o cambio das madeiras que estaban na entrada, se intentaron cambiar para ver si era un problema da calidade da madeira, non foi así, esas madeiras volveron a coller esa cor de humidade, se fixo mesmo no entarimado das butacas, que ao final se cambiou por unha táboa tarima de grosor que foi do que mellor funcionou. A verdade é que esa mesma empresa que nos fixo o cambio na entrada nos fixo esa parte de cambio tamén e funcionou moi ben. É unha empresa que traballa moi ben de carpintería, entonces o resultado foi moi bo. Fixemos tamén un pintado e unha colocación de planchas na entrada para solucionar ese problema de humidades na entrada. Funcionou, pola de agora está funcionando. Se fixo unha actuación no escenario, que no escenario por mor da humidade hubo un hinchamento do escenario, entonces se tuvo que abrir para que tivera unha xunta de dilatación. Se investiu que tamén é mantemento, porque mantemento é que se un equipo dos equipos que hai se estropean, se volven a cambiar. Levamos feito ahora un investimento de 20.000 euros para colocar unha pantalla no fondo do Centro Social do Mar, porque a que tiñamos plegable non tiña moitos anos, pero os problemas que hai de humidades, ese mal endémico que temos de humidades no Centro Social do Mar fai que os pliegos collan humidade e se estropeen, igual que o proxector, que se cambiaron xa 3 proxectores no Centro Social do Mar, vamos co terceiro. O problema que hai das humidades fai que as lentes collan humidade. Esperemos que agora con esta última actuación poidamos rematar. Se fan arranxos nas portas e ventás cada 2x3 porque teñen uso e se estropean. Se fixo mantemento coa colocación e pintado no hall de entrada dunhas lonas para cubrición e un pintado artístico cuns deseños de Mar Tagger. E podería decir 151 actuacións máis do mantemento que se fai no Centro Social do Mar. Tamén me gustaría indicar que dun mantemento que, por desgraza, nunca puidemos cubrir con esas axudas que saca a Xunta de Galiza para equipamentos culturais, que eu creo que son moi restrictivas en algúns dos seus aspectos. Precisamente esta última de equipamento audiovisual non conseguiu os puntos aceitados porque non primaba tanto os equipamentos audiovisuais como outros equipamentos teatrais, pero aínda así as cantidades que aportan e para o trámite que supón son irrisorias. Moitas veces, e nos últimos anos o fixemos, nos compensa antes utilizar os plans provinciais antes que entrar en esa libre concurrencia e así solucionar os problemas do centro social que nos comunican cada un dos colectivos que os empregan e o propio Concello, que somos, digamos, o principal empregador do centro social. O centro social que tamén, aparte da biblioteca, co tema de colocar aí a biblioteca, tamén se fixeron unha serie de traballos de mantemento e de colocación de novas líneas telefónicas, líneas de internet. Realmente suma e sigue nos diferentes traballos de mantemento que se fan no Centro Social do Mar. Nos agradeceríamos que houvese maior aportación da Xunta nas cuantías económicas que hai nestas líneas de subvencións, porque realmente somos un concello que non podemos chegar a todo o que queríamos e a todo o que nos solicitan os colectivos precisamente por esa falta de recursos, pero non se preocupe que os orzamentos deste ano e os de todos os anos contemplan capítulos para mantemento en equipamentos como o Centro Social do Mar e terán o seu mantemento habitual e periódico
a través de empresas e a través de persoal que entre ahora a traballar dentro dos plans provinciais. Bueno, abrimos unha segunda quenda, espero que, polo menos, no suposto de que a solicite o voceiro do BNG, que sexa un pouco máis breve que a primeira. No caso, abrimos unha segunda quenda. Si procede, Elena Estevez, sí. Bueno, en primeiro lugar, vou a contestar ao concelleiro do Partido Socialista e decir, que abra vostede a súa intervención dicindo que se o presentara como un rogo, é dicir, se o presentara como un rogo non terían nin que votar, é dicir, un rogo se fai un rogo e punto. Creo que aquí, a este pleno, se teñen traído moitísimas mocións, con moitísimos asuntos, con moitísimos temas diversos e variados, e creo que ninguén dixo dicindo, pois ten que ser un rogo, é dicir, isto é unha moción, vostede poderá decir e plantear o sentido do seu voto, pero creo que non é vostede quen para decir se unha cousa se ten que presentar como moción ou se ten que presentar como rogo, porque rogo pode ser todo. A moción, por exemplo, que vostedes presentan de Portos e que despois se van a tratar aquí, iso tamén se pode entender como unha xestión do goberno, é dicir, é unha planificación vosa. Para que traedes aquí a pleno, é dicir, se nos poñemos a interpretar e a facer valoracións, é dicir, cando interesa se traen mocións por calquera cousa, sobre todo se afecta a outras administracións, pero cando toca mirar o noso ombrigo, entón non, hai que mirar para outro lado e dicir, pois con que fixeras un rogo xa chegaba. É dicir, isto é unha moción, eu estou explicando o porqué a presentamos e vostedes son libres de votar o que queiran e o que consideren. E despois o voceiro do BNG, pois sí, vende o seu libro, a súa xestión, todo o que queira. Pero das paredes a que eu estou referendo e das fachadas a que estamos facendo na moción aquí referencia, vostede non di nada. Que actuación se fixo en esa parede que dá para a Praza de Abastos? A vostede lle parece que iso é, como unha sinal de boa presentación a calquera veciño que ven a Bueu e que mira iso? Un centro cultural que presumimos de que primeiro criticamos que se fixera e agora non facemos máis que utilizalo porque, claro, como vostedes tampouco foron capaces de facer ningún auditorio nin de 500 plazas, nin de 250, nin de 300 en todos estes anos, é dicir, están aproveitándose do que fixeron outros. Por lo tanto, tampouco hai que poñerse aí a facer un listado de todo o que se fixo e do que aquí se está facendo, do que se está falando, non decir nada. E en canto a instalación eléctrica, pareceme moi ben que os electricistas e esas empresas que cambien as iluminarias, pero non é unha cuestión de cambiar iluminarias, e vostede o sabe. A cuestión vai máis alá. É dicir, é un problema que se repite continuamente cada vez que chove o falso teito. É dicir, eu o ano pasado, e me imagino que vostedes tamén, cando foi antes da campaña electoral que se teñen as reunións cos colectivos, estiven ali e se mira como está todo iso. É dicir, iso non se cambiou. E pola vosa parte se lle vendeu que tiñades unha memoria valorada, que se iba a facer unha obra de estructura, de mellora, de cambio e tal, e non se fixo nada. E vai un ano. As eleccións hai un ano que foron. E sigue exactamente igual. E este mes, a mediados de mes de maio, cando foi o Festival das Letras Galegas, pois foron eles os que siguen protestando e siguen dando queixas de que estaban sin luz. E todo era polo tema da humidade e polo tema de como está a instalación eléctrica. De que vale cambiar as iluminarias se non se ataca o problema onde temos que atacar? E agora veñen con, claro, tiñan que salir, claro está, os defectos estructurais. Aquí todo ten defectos estructurais. Despois de 20, de 25 anos de que os edificios están feitos, defectos na piscina non hai ningún. Creo que algúns baños xa estiveron pechados. Algúns cambios xa se fixeron. Pois tampouco leva tantos anos. Non leva nin 10, nin 7, nin 5. Iso non son defectos estructurais. Iso de que son defectos do que fixo a obra que deixou mal conectado. A ver, é que tamén cansas a un pouco e decir que cando non vos interesa, é dicir, cando as obras son de outros, as instalacións son feitas en outra época, defecto estructural, defecto estructural. Vamos a ver, hai que ser un poquinho máis serios en todo isto. Por lo menos recoñece, di, pois mira, sí, a fachada esa do lateral está mal, intentaremos pintala, e ainda que votemos en contra. Pero non, todo está ben, fixemos un mural, fixemos non sei que, sí, fixeron moitísimas cousas, pero voulle decir, as butacas do salón de actos, algunha mellor que non te sentes nela. E é unha cuestión de apretar 4 tornillos, ou 2. Entón, bueno, tampouco é que se faga aí un mantemento espléndido e maravilloso. E ora diredes, que non hai personal, que tal, para todo ten de resposta.
Para todo ten de resposta. Bueno, pois se vostedes consideran que ese edificio está ben como está, que ten que seguir así, pois adiante. Felicitarémolos por como está, nada máis. Estamos na segunda quenda de intervención, non sei se hai algunha máis, se non. Eu por concretar tres cousiñas. Xosé Leal. Ben. Se agradece. Breve. Bueno, no de xa que o seu mantra é tamén a piscina, son os do non a piscina, pois vou dicir que na piscina pode haber defectos, efectivamente, os hai, se está encima, que igual o que non se estaban os anteriores gobernos, encima dos defectos cando se están facendo e cando está a obra en garantía, que é o que fai este goberno. Entonces, eso igual é o que hai que é o debe que tiña o anterior goberno. Anterior, digo, con alcaldesas e alcaldes, que foi en este caso esa instalación. No caso que fala, eu dixenlle claramente que esa parte da fachada onde están as letras, vou dicir para que o entenda, que dá a Praza de Abastos, efectivamente, que esa se chorreou xa en varias ocasións e se chorreará cando sexa posible, como se fai habitualmente. Xa llo dixen e xa lle insistín en iso. E o tema das butacas, que vostede fala de apretar unhas tuercas, non se preocupe que se de apretar unhas tuercas as apretamos nós, se ese fora o problema. O problema é toda a auga que hai por debaixo, por facer como se fixo esa obra, sin os pertinentes traballos que había que facer, no que non se ve, no de abaixo, que iso ao final é onde hai que estar encima das obras, non só ir ás obras ás inauguracións e ver o bonito que está arriba, que tamén é importante, senón hai que saber o que se ten feito abaixo e podo dicir que o que se fixo abaixo é, non vou dicir unha palabra porque chapuza. E ese é o problema tamén de que moitas das butacas apodrezan e hai que volver non a atornillalas, a cambiar os listóns que hai por debaixo. Eu podo dar un máster do que se fai no centro social, non por ser superior a ninguén, sino porque estou encima diso e sei o que hai. Entonces, lle visemos que o noso voto en contra é porque xa é o mantemento no centro social faise nas medidas das nosas posibilidades, que o vallá houvese máis subvencións da Xunta para facer máis mantemento no centro social do Mar e que nos seguiremos facendo mantemento, por iso non vemos necesario votar a favor desta moción. Bueno, creo que o tema hubo dúas quendas, están suficientemente expostas as posicións de cada grupo, do propoñente, en este caso tamén do grupo de goberno. Procedemos, polo tanto, a moción do Partido Popular sobre o mantemento do Centro Social do Mar. Votos a favor? Votos en contra? A moción non resulta aprobada e pasamos ao seguinte punto da orde do día, o número 3, que é a moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre a suministración de Internet. El dictamen da Comisión Informativa de Asuntos Xerais do pasado 27 de maio, que ten o seguinte dictamen, o seguinte resultado da votación. Votos a favor 4, votos do Partido Popular, votos en contra ningún, abstención 5, 4 do Grupo Municipal do BNG e un do Grupo Municipal do Partido Socialista. Por lo tanto, o dictamen é favorable. Ten a voceira tamén a palabra. Vou dar lectura á moción. Durante a última década, o uso de Internet expandiuse notablemente, sendo hoxe en día un servicio fundamental en boa parte dos fogares galegos. Ademais, a pandemia da COVID-19 acelerou o proceso de teletraballo, unha modalidade de asistencia laboral que require dunha conexión á rede de boa calidade. Con todo, tal e como se pode constatar, nestes intres existen problemáticas con Internet en diferentes puntos da vila, ben polo estado da rede, ben porque non se ofrece unha calidade suficiente como para que o seu uso poida estar ligado ao traballo, baixa velocidade que non permite as videoconferencias, por exemplo. Xa que logo faise imprescindible que se realicen xestións desde o Concello de Bueu coas empresas de telefonía, co obxectivo de que fagan un estudo da rede, e nos casos nos que sexa necesario unha mellora no tendido. Estas medidas, lóxicamente, redundarían nun claro beneficio para toda a veciñanza, especialmente a do rural, e contribuirían á implantación progresiva do teletraballo. Polo exposto anteriormente, o Grupo Municipal do Partido Popular solicita ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Punto único, instar ao Goberno local a que realiza xestións oportunas coas compañías de telefonía para que estas desenvolvan un estudo de rede e as melloras necesarias, coa fin de garantir o acceso a Internet nas mellores condicións. Bueno, isto seguramente para o portavoz ou para o
concelleiro do PSOE, podría ser tamén un rogo. Vostedes o presentaron tamén no pleno pasado pedindo, no, para que se mellorasen as redes, neste caso de Unión Fenosa, bueno, das eléctricas, e naquel momento, na propia comisión, bueno, pois a compañeira María Blanco foi a que adiantou que nos que íbamos a presentar, como aquela moción solamente se refería ao que sería parte da rede eléctrica, nos que íbamos a presentar esta moción para que tamén se fixesen as xestións oportunas no referente ás compañías de telefonía móvil para intentar, bueno, pois dar solución ou polo menos que se faga un estudio para poder, bueno, poñer en marcha pois unha serie de melloras, ben, saben como ben sería aquí, ben, bueno, pois son redes novas ou intentar mellorar, non, o que a que existe neste momento, porque sí que hai zonas onde, bueno, incluso aquí no propio centro da vila hai zonas que en determinados momentos bueno, pois que falla, e nós moitas veces aquí no propio pleno, moitas veces, e tuvemos bastantes, non agora mellor tanto, pero sí cando foi, non, na época da pandemia con bastantes dificultades, e polo tanto este é o sentido da moción, que sería, bueno, pois que se fagan tamén as xestións oportunas, en este caso, coas compañías de telefonía para a mellora, non, desta rede e de que se poida dar o mellor servicio posible, non, aos cidadáns, nada máis. Gracias, Elena. Abrimos unha quenda de intervención. Celso do Pazo. Bueno, nós vamos a votar a favor da moción. Entendemos que é unha petición justa e que todo que sea mellor para o pueblo, pois, parece-nos interesante. Eu non sei se se molestou o de antes, porque parece que vas dirigido moito a mí, pero bueno, perdona, vamos a votar a favor cando miramos que hai cousas que hai que votar a favor. E se non estamos de acordo, tampouco vamos a votar a favor por moito que ti queiras, vale. Alguna intervención máis? Xosé Leal. O seu concelleiro Celso, como ven, coa camiseta do Madrid ben crecido, entonces están como están de celebración aínda. Ben, nós imos votar tamén a favor, porque, aínda que é parte do traballo que se ven desenvolvendo dende o goberno municipal, porque son os plans de implantación que lanzan as diferentes compañías, son presentados aquí, tanto no Departamento de Urbanismo como a min levando o tema de innovación tecnolóxica tamén nos teñen presentado, pero vemos que é preciso que eses plans se implementen con maior axilidade e se incrementen. Só por poñer un exemplo, vostede falaba de partes do centro, pero voulle poñer un exemplo na reta do Peón de Beluso, hai Villa Arriba, Villa Abajo. Hai un lado que teñen boa cobertura de internet e hai outro lado que non, e non é precisamente a zona rural, porque é a parte máis urbana de Beluso. Son problemas que as compañías moitas veces non os solucionan por non querer facer investimentos, porque este problema concreto era por non deixar un veciño que está no seu total dereito de non deixar pasar un cableado pola súa finca. A compañía debe poñer postes polos camiños municipais e se ten que ser o maior recorrido, pois terá que ser. Por iso votamos a favor, porque seguiremos insistindo en esa implementación e en esa mellora que é necesaria en toda a vila. Non sei se é necesario abrir unha segunda quenda, senón pasamos, por lo tanto, a parte de votación. Votos a favor da moción que presenta o Partido Popular sobre a suministración de Internet. Votos a favor. Apróbase por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, o número 4, que é a moción conxunta dos grupos municipales de BNG e Partido Socialista para a reclamación a Portos de Galicia do mantemento e cuidado dos espacios portuarios. A dictame da Comisión Informativa, Asuntos Xerais do pasado 27 de maio, que ten o seguinte resultado. Votos a favor 5, 4 do Grupo Municipal do BNG e 1 do Grupo Municipal do Partido Socialista, votos en contra ningún, abstencións 4 do Grupo Municipal do Partido Popular. Por lo tanto, o dictamen é favorable. Algún dos voceiros dos grupos proponentes ten a palabra. Ben, vou pasar a ler a moción porque eu creo que é bastante aclaratoria. Nas reunións mantidas nos últimos anos entre a Alcaldía do Concello de Bueu e a Presidencia de Portos de Galiza abordáronse diversas cuestións relacionadas coa xestión dos espazos portuarios, que tamén trasladamos en reiterados escritos ao ente autonómico.
Nelas púxose de manifesto a necesidade de que en Portos de Galiza se asumise a xestión de ditos espazos, procedendo, polo tanto, en primeiro lugar, a asumir os custes de mantemento, conservación, reparación e mellora dos mesmos. Tras o remate do prazo de vixencia do convenio entre as dúas entidades xa hai varios anos, concretamente na ata de reversión de data 2006, o Concello de Bueu levou a cabo o mantemento e conservación dos mesmos, tentando manter a mesma liña de colaboración con Portos e confiando en que fructificasen as conversas que se viñan mantendo para conseguir a mellora de ditos espazos portuarios a través dos investimentos necesarios e aceitados. Neste momento comprobamos que non só estas actuacións nunca foron asumidas e comprometidas dende o autonómico, senón que, ademais, cada ano o Concello ten que destinar unha cantidade importante de recursos económicos a modo de tasas pola utilización dos espazos portuarios, aínda que teñan que ver con actividades e eventos recreativos, como son a celebración dos torneos de balonmán praia, o espazo da zona peonil da Banda do Río, e outros tipos de actuacións polo que consideramos que é o momento de que esta situación cambie. No caso concreto do espazo peonil da Banda do Río, dende Portos obrigouse ao Concello a solicitar autorización para levar a cabo o corte da rúa durante a tempada estival. Ata o ano 2022, dende o Concello, non se presentara autorización, posto que simplemente mantivera unha situación con orixe hai xa 30 anos e que se veu repetindo todos e cada un dos veráns anteriores ata este momento, tal e como manifestamos no escrito enviado a Portos, pero sen que non lo tivesen en conta. O que si fixeron foi nos últimos anos obrigándonos a pagar 14.799 euros cada ano por ese corte durante eses 3 meses. Non cabe dúbida de que os espazos portuarios están integrados na trama urbana da nosa vila e que representan unha parte importante das infraestructuras públicas ás que a cidadanía accede e das que goza diariamente, polo que é necesario garantir o seu mantemento e conservación nas mellores condicións. Ademais das conversas dende a Alcaldía, remitíronse ao longo dos anos diversos escritos e comunicacións, solicitando a asunción dos labores de mantemento por parte de Portos ou, en caso contrario, a desafectación dos espazos portuarios ao Concello de Bueu. A un dos últimos escritos, dende a Presidencia de Portos de Galicia, remitiuse unha carta na que se dicía textualmente o seguinte: no que insinte o mantemento do solo portuario, sabe vostede que o Concello de Bueu é o responsable do mantemento das instalacións portuarias que ten concesionadas, tal e como se recolle no título administrativo, cuestión que se estende, en concreto, o mercado, o centro social e a contorna de ambos. Ademais desta obriga concesional, o Concello realiza o mantemento das zonas asardinadas, o parque infantil e un pequeno aparcadoiro de uso público na rúa Montero Ríos, dado que se trata de zonas de uso puramente veciñal sen actividade portuaria. Polo tanto, cando o Concello fai referencia a que asume o mantemento do porto, entendemos que só pode referirse ás zonas que están baixo a súa concesión, así como estas superficies citadas de uso puramente municipal. En total, estamos a falar dunha superficie que non chega ao 5% do total da zona portuaria e que son usados polos veciños e as veciñas de Bueu, que son os que desfrutan do aparcadoiro, columpios e zonas verdes. Sendo certo que moitos dos usuarios do Porto son veciños de Bueu, Porto se entende como básica a colaboración institucional, neste espírito de colaboración. Deste xeito, este ente público acolle en dominio público portuario a rede de saneamento municipal en virtude dun convenio que a día de hoxe se atopa extinguido e que, polo tanto, ten que ser actualizado a maior brevidade. Dado que estamos diante dun espazo de competencia de Portos de Galiza e de que non recibimos ningunha comunicación máis sobre ningún convenio no momento de realizar a elaboración desta moción, é urxente e inaprazable que dende este organismo autonómico se asuman os labores de mantemento e conservación, nomeadamente a limpeza dos espazos portuarios, o mantemento dos xardíns, o custe enerxético, o mantemento do mobiliario, etc. Indicar que no ano 2023 tivemos que facer fronte a liquidacións de portos de máis de 32.000 euros no referido a espazos sen uso portuario, como o entorno do Centro Social do Mar e da Praza de Abastos, o Mercadiño ou as tasas por autorizacións para probas deportivas e culturais. Ademais, tamén temos contabilizado custes anuais de podas e enerxía eléctrica que se teñen reclamado no ano 2020 sin que tivesen resposta aceitada por parte de Portos. Por todo o anteriormente exposto, os grupos do BNG e do PSDG acordan levar ao Pleno a adopción do seguinte acordo.
Primeiro, instar o ente público Portos de Galicia para que asuman o mantemento e o cuidado dos espazos portuarios e, segundo, reclamar a Portos de Galicia as cantidades económicas correspondentes aos custos mencionados. Ben, eu creo que a moción está o suficientemente clara e explicada, fai un percorrido no tempo sobre un traballo feito serio e riguroso por parte dende a Alcaldía pois para conseguir chegar a acordos con Portos de Galicia, pero, bueno, a colaboración de Portos de Galicia, esa colaboración institucional ao que se refire paga ti que nos recaudamos, por outro lado. Eu creo que iso é o que entende Portos en Bueu, como en outras vilas. Sabemos que é unha problemática xeral en moitas vilas de Galiza, incluso nos teñen chamado de algún concello por algunha cuestión que temos plantexado a Portos pedíndonos información sobre como estábamos plantexando esas reclamacións. O sea, que eu creo que é unha dinámica que non é só que estea, digamos, con esa problemática Bueu, sino que hai moitas vilas marítimas pois que teñen, non quero utilizar palabras que sonen a criminoloxía, pero, a ver, casi nos obrigan a cubrir cousas que non son competentes para o Concello e que supoñen uns custos elevados. Hai custos elevados nas empresas que levan a cabo estes traballos, pero hai custos tamén no persoal que leva a cabo eses traballos de limpeza diaria, o persoal que se ocupa de cubrir esas zonas, o personal de sardinería, o persoal cando vai a facer algún mantemento a algún dos parques e algunha das zonas. O sea, que iso vai máis alá das zonas que teñamos concesionadas, que non sabemos que as zonas que temos concesionadas e polas que pagamos por iso, porque nos concesionaba non significa que Porto non la dea gratis, nos pagamos por iso e facemos o mantemento a maiores, efectivamente, pero pagamos por iso tamén. O sea, que esa é outra. En Portos de Galiza, ao final, fixemos unha comparativa do que se leva pagado nos últimos anos e nos salen auténticas millonadas, máis de 134.000 euros nos últimos 4 anos, que digamos que sería pois un horizonte temporal reclamable, ou iso habría que despois ver a nivel administrativo os pasos a seguir. Eu creo que é importante que tomemos un acordo ao pleno da corporación para decirlle a Portos que ata aquí chegou, que basta xa de pretender que o Concello cubra os gastos que ocasionan as súas zonas e eles, sin embargo, ingresen por esas zonas. Cabe decir que cobran incluso o que nos pagamos para cortar a rúa que ocupan as terrazas, tamén lle cobran a hostelería por esas terrazas, unha parte dunha taxa, o sea que aí están vendo aínda máis o negocio, están nos sablando a noso Concello, que somos os veciños e as veciñas de Bueu, pero tamén particularmente a eses locais de hostelería. Entonces, nos entendemos que Portos tense que posicionar dunha vez e poñer as cartas sobre a mesa, non facer o que nos fixo de mandar un borrador de convenio no que fala de servizos básicos municipais, de permitir e autorizar, e que só faltaría que non autorizase o paso do saneamento polo seu chan, iso é obrigatorio por lei, é como se decimos que non deixamos que pase a enerxía eléctrica ou o cableado de internet ou calquera elemento de telecomunicación, se iso están obrigados, incluso fan uso desas propias instalacións de saneamento, porque as propias pluviais e todo o que xenera Portos vai tamén a esa rede, o sea que iso tamén nos parece un pouco tomadura de pelo. Eu creo que Portos tense que sentar a falar seriamente co Concello de Bueu e digo a verdade, se o Concello de Bueu conseguimos ser a punta balanza que faga que o resto de concellos do país que se ven sometidos a este ataque de Portos recaudador e inquisitorio, o gallá sesamos nos a punta balanza e consigamos nos un fito que ao final faga que se faga xustiza co resto de concellos, porque o Concello de Bueu tamén é solidario con outros concellos e entendemos que o mal comportamento de Portos non é específico de Bueu, sino que se fai xeralizado en moitos outros lugares. Ben, abrimos unha queta de intervencións. Procede. Sí, Elena Esther. Sí. Non sei se... Elena. Bueno, hai exactamente 2 anos esta moción
xa se trouxo a pleno, é dicir, estas propostas de acordo naquel momento era unha moción que presentaba o BNG con ACB, que era o seu socio de goberno, e, 2 anos despois se cambian os papéis e agora son, o Partido Socialista xunto co BNG. Naquela moción se falaba xa tamén diso, de requerir aportos, o pago destas cantidades, incluso se falaba de que en caso de que non se cedese ao Concello, que se procedese a desafectación, eran 3 puntos o acordo. E o segundo punto era que en caso de non recibir unha resposta positiva, que se lles irasen as liquidacións correspondentes a aportos destes espazos. Eu non sei se se están xirando estes espazos mensualmente ou estas cantidades se se están xerando, porque hai un acordo plenario adoptado no seu momento, van 2 anos xa desde que se tomou o acordo e agora volvedes outra vez con esta moción, reiterando outra vez o mesmo, é dicir, que se volve a instar a Portos de Galicia a que se asuma o mantemento e o cuidado destes espazos e a reclamar aportos as cantidades económicas, é dicir, creo que unha vez que xa se adoptou o acordo inicial, hai 2 anos, entendo que este tema está tratado e que seredes vos, en este caso o goberno, é dicir, o vosso lema hasta o ano pasado era o goberno goberna, o goberno planifica, non vai a ser o pleno que nos vai a ter a decir o que temos que facer. Agora resulta que cando as cousas non vos van polo bo camiño, vides aquí, hai que instar aportos, hai que... É dicir, e mandando recados, dende logo, e notitas e mensaxes pola prensa, tanto por parte de Portos como por parte, neste caso, do goberno e do Concello, creo que así non se vai a chegar a ningún lado. Decía o voceiro que o tema das concesións e que o tema do mantemento, é dicir, iso, el sabe que está firmado, e que hai que pagar porque as concesións son así, incluso a parte do mercadillo, e despois están eses espazos, que son comuns, como sería a parte do paseo, que si se considera, que xa está, si se quere máis integrado no que é a vila, non hai un uso portuario que se utilice, é dicir, creo que non é cuestión de mandar un escrito, unha carta e eu te contesto e ti me volves a contestar a min, é dicir, eu creo que aquí que require, decir, de xestión e, sobre todo, de reunións por parte do alcalde ou da persoa ou do concelleiro en quen delegue e de facer as xestións e as reunións que se consideren oportunas. É dicir, no propio borrador que vos remitiu Portos a semana pasada, se fala de que unha vez que se firme, que se establecerá unha comisión de seguimento onde estarán representadas as 2 administracións. Pois o mellor, iso é un borrador. Pois se queredes, dicir, mira, esta comisión de seguimento a queremos establecer antes de firmar o convenio. Queremos establecer claramente cales van a ser os puntos cales van a ser as obrigas e os compromisos de cada unha das administracións. É dicir, a mí tampouco me parece lógico, entendes, que estemos dicindo, é que lle mandamos a Portos e Portos só nos contesta que si primeiro mandades que queredes firmar o convenio, ahora que vos mandan o convenio decides que este Portos que nos autoriza e tal. E agora aproveito tamén para traer aquí a colación o tema de costas, o tema do paseo da Agrelo Portomayor, porque é un caso exactamente similar. Quen está pagando o mantemento, a limpeza que se fai no paseo da Agrelo Portomayor? O Concello. Quen executou esta semana? Anunciastes na prensa que vai a ser o Concello. Quen? Que me parece moi ben, que unha medida urxente e necesaria, ese vallado, sobre todo por seguridade, porque Costas non fai. E o propio alcalde fai a declaración na prensa dicindo por inacción de Costas do Estado. O sea, está reconocendo que o propio Concello de Bueu está tamén asumindo competencias e pagando tamén por algo e, sobre todo, por un terreno e por un espazo onde nós tampouco somos titulares e se paga. E nos mostramos solidarios. É dicir, eu creo que a vara de medir ten que ser igual para todos. É dicir, se estamos criticando que Portos nos cobra por todo e que lle mandamos un escrito pedíndolle o convenio e que ahora por encima nos mandan autorización, pois creo que Costas fixo, porque aparte o concelleiro do PSOE se queixaba outro día na propia comisión. E resulta que Costas do Estado xa non espera nin a que lle mandedes o escrito, sino que vos remite e vos manda, primeiro, unha memoria valorada, o sea, de que foron os danos, despois, a proposta de o que quere que fagamos, e que non vai a facer o Concello, quen vai a pagar? O Concello tamén, é dicir, decía o voceiro, non, paga aquí, para Portos, paga o Concello, para Costas, non. Para Costas, non. Os cartos non deben de ser os mesmos, non deben salir do mesmo queixón. Pois é exactamente igual, pois nós se anuncio aquí que nós tamén vamos a presentar unha moción exactamente en estes mesmos termos. É dicir, que se lle requiera tamén a Costas do Estado os gastos que tamén o Concello de Bueu está pagando sin ter por qué.
E me remito tamén a ese proxecto de 18.000 euros que pagastes a semana pasada en un reconhecemento extrajudicial. Que ainda por encima facedes un proxecto para o paseo da Grelo Porto Maior cando o Concello non ten competencias, non é desa titularidade ese terreno, pagamos os 18.000 euros e agora ese proxecto vai ao queixón. Porque Costas del Estado dice que con ese proxecto non se entiende a regeneración ambiental que ellos consideran. Ainda por encima, o sea, iso non é tomadura de pelo. A tomadura de pelo solamente é da Xunta de Galicia porque o goberno do Partido Popular. E como en Madrid goberna, pois é o goberno amigo, o goberno do Partido Socialista, pois aí non se di nada, aí todo se dá por ben. E solidariedade, o alcalde dicía, non, se temos que pagar, pagamos, e sabes, o sea, non pasa nada. E nos rasgamos as vestiduras porque Portos cobra. E ademais se dando a entender como que Portos que lle cobra solamente o Concello de Bueu. E que algúns concellos, remataba o concelleiro dicindo, e algúns, non, as tasas e os procedementos e os regulamentos son iguales para todos. Que vostede non quere pagar polo mercadillo, pois cambie a ubicación do mercadillo. Xa está, xa se ten plantexado algunha vez e xa non se paga polas tasas do mercadillo. E cando foi o tema da Banda do Río, que sí, que me parece un tema polémico, eu estaba presente cando o alcalde lle decía a presidenta, a anterior presidenta de Portos, que dixo, nós nunca pedimos autorización. E ela plantexou un tema que creo que todos estamos de acordo, que é a responsabilidade. De si pasa algo, é dicir, esa calle se corta, que aparte tamén o poñedes aquí, que esa calle se cortaba durante todos esos anos sin comunicarlle a nadie, pero que era unha carretera, unha calle que non é de titularidade do Concello e que se cortaba pois así como así e que nunca tuvemos a suerte, vamos, de que pasara nada, pero que pode pasar e despois veñen os problemas. E creo que aquí no Concello xa temos tamén algunha mostra do que pode pasar cando as cousas ao mellor non se fan ben e que hai que pagar unhas tasas. Pero que vos tamén, o sea, o Concello, vos, e cando estuve eu, e calquera goberno, é dicir, de que nos suministramos? Pois dos impostos dos veciños. E en este caso, Portos, pois será exactamente igual. E cando, se se quere reducir eses costes, pois habrá que analizar, sentarse con quen corresponda, xestionar e establecer, pois, digo, unha línea de actuación e de decir, bueno, pois nós estamos dispostos a chegar hasta aquí e o convenio que eles vos mandan agora mesmo é algo que vos pedistes para o tema do proxecto que presentastes agora, da reordenación ou, bueno, do cambio do abastecemento de agua, de saneamento que queredes facer e que se lle presentou unha memoria valorada neste caso, de Aqualia. Entón, eu creo que este tema de Portos, é dicir, nós naquele momento, hai 2 anos, nos estivemos en relación con aquela moción e hoxe nos vamos a estar outra vez. É dicir, creo que é unha cuestión de xestión e unha cuestión de sentarse os representantes das administracións a quen lle corresponde. Neste caso, alcalde, concelleiro en quen delegue e Portos de Galicia, presidente, ou en quen delegue tamén, como se pon na propia comisión de seguimento. E a partir de aí, pois, establecer que é o que se quere facer, hasta onde se pode, non digo presionar, pero sí decir, bueno, hasta onde nós temos, se quere, o as na manga para poder, bueno, pois, negociar con Portos e Portos que negocie con nós, é dicir, non é que Portos nos teñen que dar autorización, porque tal, entón, para que lla pedides? Para que lle pedides autorización, se decides, o sea, as cousas hai que facelas, porque hai unhas tramitacións que temos que cumplir, pero vir aquí, rasgarse as vestiduras, estar continuamente, pois facelo, o sea, que queredes exercer as accións judiciais, como xa anunciastes tamén na prensa, pois se estades tan convencidos de que pode sair adiante, que o Concello pode gañar, pois adiante, é dicir, estades no vosso dereito de facelo. Pero que non podemos estar cada 2 anos presentando unha moción porque Portos, porque la poda, porque tal. É dicir, me parece moi ben que se vayan sumando os gastos e tal, pero a vara de medir creo que ten que ser igual para todos. Para todos. E hai cuestións, é dicir, que se poden negociar e que se poden plantexar e buscar un punto de acordo. Dende logo, o que non se consigue mandándose mensajes, hoxe na prensa Portos, mañán o alcalde, pasado te contesto, é dicir, creo que esa non é a vía. Por lo menos para chegar a un punto de encontro, nada máis. Si Celso do Pazo pedir a palabra. Bueno, eu entendo a preocupación da Elena, ten que defender os seus, como eu teño que defender os meus. Pero resulta que aquí Portos fai unha obra, ocupa a playa, non ten que pedir permiso porque non lle dá gana, paran a obra, despois ten permiso. Nós fixemos unha simple actuación de supervivencia de que caíron 3 veciños por culpa do andamio da obra de Masó. E quitamos un aparcamento e puxemos un volardos.
No outro día, os de Puertos viñeron a chamarnos a atención quen éramos nós para poñer un velado sin permiso de nadie. E eles, se lle pasa, se un veciño deses morre, quen é o responsable? Porque eles están cobrando polo andamio, por ocupación de vía pública. E nós, aparte, temos que gastar os cartos en poñer os volardos, que iso tiña que dixer eles, bueno, pois, se ocupamos a acera, vamos a facilitar que os peatóns veñan. E ti sabes que veu un veciño aquí ao pleno a solicitar que se fixera ese paseo, para que a xente vaya. E foron 3 veciños que, por suerte, non lle pasou moita cousa. Pero se lle pasa cousa, a culpa é do ayuntamiento. De Puertos nunca é nada, nada máis que cobrar. Cobrar e cobrar e cobrar. Porque nos cobran por poñer as atraccións para unha festa dun barrio que é denigrante, que tiñan que cobrar. Eu creo que ao mellor pasa aquí en Bueu, que noutros pueblos ao mellor xa non pasa. E entonces, se eles teñen o direito de cobrar, tamén tienen o direito de cambiar unha baldosa no paseo, que temos que facelo nós, que temos que podar, que temos que gastar alumbrado. Eles fan unha obra frente ao Gadis das condicións que ele lle dá gana. Ahora, se hai charcos de agua, non, temos que nós, os do ayuntamiento, a chupar con trapo para que a xente non molle os pés. Ou os árboles están caídos, temos que ir nós a reparar, e a erva temos que ir a cortar. Nós porque botaron catos aramajos ali en vez de erva. Entón, terán algunha responsabilidade tamén. Non é só cobrar. En canto me dis de Agrelo, temos o mesmo direito nós a reclamar a costas que agora fixemos un vallado e que ao mellor tiñan que vallar eles. Pois xa lle reclamaremos tamén a costas, que a mí non me costa ningún traballo ir a xunto aos meus compañeros de costas e dixille, vos tenes que asumir as obras de Bueu tamén. Entón, eu creo que temos que defender. Eu vou a defender primeiro Bueu e despois os meus compañeiros. E ti e os teus compañeiros, miro lógico que os defendan. Pero tamén hai que pedirlle, dixille, mira, hai que ser máis flexibles, porque isto é un pueblo tal, non é só cobrar, cobrar, cobrar. Hai que tamén dar servicios. Nada máis. Bueno, casi creo que a miña intervención se vai marcar nas alusións, digamos, algo veladas, pero tamén directas por parte da voceira do Partido Popular, en relación tamén co que foi a actuación, a actitude do alcalde en relación con estes asuntos portuarios e de costas, intentando en este caso tamén, eu creo que confundir a veciñaza que está aquí, a opinión pública, no canto de pensar que esa actitude, esa decisión foron diferentes en situacións que ademais son diferentes. Sin embargo, a resposta por parte do Concello é similar, que poñer e antepoñer sempre os intereses de Bueu e dos veciños e das veciñas de Bueu por diante. Que quede claro. Os impostos que pagan os veciños e veciñas de Bueu pagan a administración local, a administración autonómica e a administración central. E cada un ten que facerse cargo das súas obrigas. Que casi resumiríamos en esta frase o que desde a moción pretendemos. O demais é querer justificar o injustificable. E saca a colación pois un convenio que se recibeu estes días. Saca a colación, está faltando a verdade, eu creo que de forma intencionada, e se non que rectifique, que o voceiro, en este caso, que antes do lectura a explicación á moción, facía referencia dunha forma bastante extensa a todo o que son as taxas portuarias as que ten que facer frente ao Concello, pasando polas concesións e autorizacións administrativas que o Concello entende que ten que seguir abonado. Non se cuestionou en ningún momento. Alguén escoitou que por parte de Soselear se cuestionase que tiña que abonarse esas taxas do Mercadillo ou tamén pola Praza de Abastos ou do Centro Social do Mar. Por certo, concesións administrativas que o goberno no que vostede estaba renunciou a unhas concesións administrativas que había de principios do século XX que eran indefinidas e polas que non se pagaba. E vostedes renunciaron para construir eses edificios polos que hai que pagar cada ano un canon tamén cuantioso. Por lo tanto, se queren nos remontamos á etapa que vostede queira. En todo caso, o Concello non nega o cumprimento das súas obrigas, pero exiximos tamén que cada administración cumpra coas súas obrigas. E o facemos con criterios similares, e non da igual que sexa a administración autonómica ou a administración central, cando son situacións similares. Son diferentes, e casi vou comezar por aí.
Primeiro, ese espazo daquilo Porto Maior, o paseo de José Solla, que o saiba o Concello non está pagando ninguna taxa por ese paseo. Non paga ninguna taxa, ni tan siquiera cando organiza algo, un pouco que se pode organizar ali, non está pagando ninguna taxa. O Concello non está pagando ninguna taxa, tampouco, pola concesión que temos, por exemplo, na nave de deportes náuticos de Pescadoira, que é unha concesión administrativa do Estado. Sin embargo, o Concello, recordo fai uns anos, tendo en conta que boa parte das instalacións portuarias no Porto de Beluso estaban baleiras e o Concello, con espírito, neste caso tamén, de buscarlle algunha alternativa, algunha viabilidade, tendo en conta as dificultades que tiñamos en Pescadoira, sobre todo nesas instalacións náutico-recreativas, solicitoulle a Portos de Galiza tamén a utilización de algunhas das casetas, algúns dos espazos que están ali, que son os panterlos, que vostedes presentaron unha moción fai un par de sesións plenarias. Cando nos chegou a primeira receita, o primeiro trimestre, collemos esa e renunciamos a ela, polo que nos cobraban de tasas portuarias. Seguramente vostede tamén o sabe. Pero está faltando a verdad, sobre todo, no que foi a trayectoria de fai varios anos nas relacións co Porto de Galicia. Porto de Galicia está acostumado, neste caso, sempre a soballar os concellos. E dunha vez por todas, e o Concello de Bueu e o alcalde, o primeiro, ten moi claro que non vamos a volver a consentir. O Concello de Bueu ven solicitando de forma reiterada nas conversas telefónicas presenciais e nos escritos enviados que nos sentemos a falar de todas as cuestións que teñen que ver na relación Portos, Xunta de Galicia e Concello, de todas e cada unha delas. O último convenio que nos remite fai uns días, unha vez que isto salta no medio de comunicación, é unha falta de respeto de lealdade institucional. Porque os escritos que remitíramos previamente, cando fai referencia a ese anteproxecto para a renovación de todos os servizos e infraestructuras dos servizos municipais de agua, se enmarcaban, e así están os escritos que se lle remiten a Portos, sempre no marco dun diálogo e dunha negociación nunha futura actuación integral para todo ese frente marítimo onde pretendíamos que houbera unha renovación por parte de Portos de Galicia en onde o Concello asumía que tamén tiña que participar e que tiña que aportar. E a resposta de Portos é a que nos envían un borrador de convenio onde únicamente nos din que nos dan autorización a ese anteproxecto que remitimos que non pedíamos autorización e nos dan autorización. Nos están facendo un gran favor. Nos dan unha autorización para renovar os servizos municipais de abastecemento de saneamento. Por certo, xa que vostede fai referencia, fixo referencia permanente ás declaracións do alcalde nos medios de comunicación, que o alcalde ten o deber, obviamente, de ser transparente, de explicar cales son as reunións que ten, cales son os resultados desas reunións, e como desde o Concello tamén se xestiona os intereses, con fortuna ou sin fortuna, de forma acertada ou de forma equivocada, pero sempre coa intención de defender da mellor forma posible os intereses do noso Concello. Esa é a actitude que mantuvemos sempre. Pero, por exemplo, lle digo, desde o ano de 2018 hai aprobado en vigor un Plan Xeral de Ordenación Municipal. Portos de Galicia ten que tramitar un plan especial de infraestructuras e dotacións portuarias e serán eles os que terán que decir onde teñen as súas infraestructuras, os seus servizos tamén de saneamento de pluviais, de saneamento de fecais, as necesidades que teñen de acometidas en diferentes puntos, as redes municipais. Entón, falamos dun convenio de igual a igual. Non é que eles nos van a autorizar, non. O Concello terá que autorizar a Portos de Galicia conectar na súa rede municipal para que o Concello, nas condicións que establece o Concello, que podemos chegar a un acordo pactado con eles, se así eles teñen interés, pero serán as condicións que establece o Concello. Eso de utilizar semigratuitamente a auga da rede municipal de abastecemento para que a revendan eles dentro do que é a infraestructura portuaria ou que utilicen as redes de saneamento municipal a un precio low cost, que é o que temos establecido neste Concello, eso habrá que verlo que pasa de cara ao futuro. Por eso esa imposición, esa falta de respeto de contestar a esas peticións reiteradas do Concello e dicíndonos que nos dan a posibilidade a través do convenio, vostede di claro, por que non se activa a comisión de seguimento? Vostede sabe que mentre non se asina o convenio non existe comisión de seguimento. O que podía haber e o que pudo haber durante estes anos, obviamente, son reunións entre as dúas partes. E as houbo, cando lles interesou, como cando foi, neste caso, as restriccións que quixeron implantar en determinados espacios portuarios e que teñen que ver coa pesca recreativa, onde ademais pretendían que fora o Concello o que se fixera a cargo da vixiancia
e o control do cumprimento de todas esas restriccións. Efectivamente, fai 2 anos e traemos outra vez aquí, e ás veces que faga falta, con unha diferencia. Hai unha decisión absolutamente firme por parte do Concello. Non sabemos o que pode resultar dese procedimento judicial. O que sí lle garantizo que haberá un procedimento judicial. E ese procedimento judicial, si ten que decir que o Concello de Bueu ten que seguir asumindo o que nós entendemos que é injusto, que nós teñamos que ser os Paganini do que teria que estar pagando Portos de Galicia do mantemento diario que o estamos facendo, o seguiremos facendo e o vimos facendo todos estes anos, o dirá un Tribunal de Justicia. Non porque caprichosamente queira Portos de Galicia, pero igual pasa o contrario. O igual obriga, neste caso, a Portos de Galicia a sentarse co Concello e a chegar a un acordo, algo que non fomos capaces ao longo destes anos. Por qué? Porque sempre creen que eles están sempre en posesión de mellor dereito, verdad? Porque eles están, quizás o problema é que Portos de Santiago, ou incluso a dirección, a subdirección xeral de Costas, que está en Madrid, Portos de Galicia está en Santiago. Curiosamente. E ao mellor, ese é un problema que non se ven os portos da mesma forma, igual que non se ven os portos do norte, igual que os do sur. E voto de menos a actuación nos portos de sur, non solamente no noso concello, na nosa vila ou no noso pobo, senón na maioría do que son os povos tamén do sur, a diferencia do que houve actuacións millonarias nos diferentes portos do norte. Oxalá pudese ser tamén aquí así. Creo que non estamos pedindo nada extraordinario, simplemente vimos pedindo e reivindicando, por certo, o Concello asume no momento, ano 2003, igual que fixemos con Costas agora, e levarlle o presidente de Portos a Santiago, e nos lo mandou de volta, un anteproxecto para a regeneración de todo ese frente marítimo. E sabes o que nos dixo? Que nos metéramos en algo que era da súa competencia. Está ben, que decir, a voluntad do Concello, a vontade en aquel momento era propoñer. Xa que a outra parte contratante non está disposta ni tan siquiera a propoñer e a sentarse, nós queremos ir por diante. Igual que agora, presentamos un anteproxecto para a renovación dos servizos municipais co espírito, coa intención, coa vocación de chegar a acordo, pero un acordo entre iguais, non a través de ninguna imposición. E remato coa outra parte, contratante, Costa, mire, e creo que o sabe porque o dicen aquí xa na sesión plenaria anterior. E, ademais, nos medios de comunicación, como apuntaba. Efectivamente, o Ministerio, a través da Dirección Xeral, tamén entendía que o Concello, como están posiblemente en Madrid, están seguramente aí nun posto superior, que o Concello de Bueu, pois, que comúa con rodas de moinho, e non é así. Nós entendemos que os espazos de dominio público marítimo terrestre, que son de titularidade, en este caso, do Estado, salvo que haxa algún convenio tamén no que os concellos asumamos o mantemento e conservación, que en este caso tampouco hai, lle corresponde a eles. En Aguelo Porto Maior, igual que no seu momento en Portos, o Concello acometeu diferentes actuacións xa non só de mantemento, senón tamén de mellora, como foi dotar a ese paseo de iluminación pública, ou tamén do parque de aparatos biosaludables, de bancos, de papeleiras, de máis cousas. E a verdade que o que se necesita é unha renovación completa e integral. No seu momento, o Concello conseguiu, creo que foi no ano 2008-2009, que por parte do Estado, de Costas, se redactase un proxecto para un paseo marítimo en esa zona. En aquel momento, paseo marítimo, xa falamos nunha terminoloxía diferente. Sempre estamos falando xa de propostas, de actuacións, de regeneración e recuperación ambiental, que creo que, ademais, é a orientación que teñe que ver a diferentes actuacións que poden ter un componente urbano, de mellora urbana, pero tamén de integración e de mellora ambiental. Ese proxecto se aprobou en aquel momento. Desde aquel momento ata agora pasaron diferentes gobernos, non solamente do Partido Socialista, tamén do Partido Popular, o que lle garantiza que o noso grupo, tanto en Madrid como en Santiago, cando se corresponde cos orzamentos xerais da Xunta, sempre, cada ano, presenta diferentes alegacións. E no seu momento se presentaron diferentes alegacións tamén en Madrid para defender que non solamente o que acababa de facer Costas, que era redactar un proxecto, sino que se acometese unha obra. Eso o pedimos reiteradamente ao longo de todos estes anos. Tendo en conta que estábamos nun calellón sin salida, o Concello decide, con cargo a unha subvención da Diputación Provincial, iniciar pois unha nova vía para intentar, en este caso, avanzar, que foi optar a unha vía
que foi a convocatoria Ágora para a redacción de proxectos. E se contrata, a adjudicación se fai para redactar ese proxecto. Paralelamente, unha vez que temos o anteproxecto, iniciamos, salvo que eu estou equivocado nas datas, iniciamos tamén a tramitación dunha concesión administrativa diante do propio Ministerio, da Dirección Xeral. Coincide prácticamente nos últimos días, ou incluso xa houbera algunhas ampliacións de prazos para poder justificar a redacción dese proxecto, pero como non tiñamos o título habilitante que era a concesión ou a titularidade dos terreos, non podemos dar cumprimento a un dos requisitos da convocatoria Ágora e finalmente ese proxecto se pagou con fondos propios, con fondos municipais. Pero inicialmente a intención era financiarlo con fondos Ágora, porque o que buscábamos era conseguir esa concesión administrativa. Pero en todo caso, o que nos últimos meses, sobre todo con motivo dos temporais sufridos, tanto en novembro como agora, pola Semana Santa, o que sí puso de manifesto é que hai necesidade dunha intervención absolutamente integral tamén en todo ese frente extraordinario da nosa costa, cando menos desde Agrelo ata Portomayor, unha actuación cos criterios que lle pareza razonable a costas. O que puso de manifesto o Concello tamén o interés de participar a través do convenio que corresponda no financiamento, na disponibilidade dos terreos, mediante adquisición, sistema de expropiación, de compra, de negociación, o que se considere por parte de costas. Esa autorización que nos dan para cometer esas obras de reparación do paseo levaba, aínda que non cumprindo as nosas exigencias, que Costas asumía novamente a redacción dun proxecto ou retomaba e actualizaría ese proxecto do ano 2009, digo 9, 8, 10, pero por aí andaba, e, por tanto, que se actualizaría. Existe unha referencia expresa nesa autorización, pero insuficiente, tal e como nesa resposta que se dá, que vostede decía que non, se dá unha resposta similar a Costas, como se lle está dando a Porto de Galicia. O trato é similar. E a Costas se dixo que o Concello non vai a levar a cabo ningunha actuación de reparación dese paseo porque é da súa competencia, é a súa briga, eles son os titulares dese espazo. Os que ocasionaron, os que provocaron os danos, digamos, son os temporais, que veñen do mar hacia terra, non de terra hacia o mar. E, por tanto, a ele lle corresponde. E manifestei aquí, e creo que fora tamén unha pregunta que formulara o seu grupo, tamén que o Concello garantiría, en todo caso, antes do verán, que se adoptasen unhas medidas para asegurar a zona e que non houvese perigo para as persoas e para os vehículos tamén que circulan e que transitan por ese espazo. Eso é o que decide o Concello. Criterios similares, aínda tratándose, en este caso, de asuntos diferentes. No lado nos sangran a tasas e non polas concesións, e, no outro lado, o Concello non está pagando as tasas. Obviamente, Portos é un ente público, un organismo público, que o principal fin que ten é recaudar por todos lados. O saben os mariñeiros tamén, que pagan absolutamente por todo. E o único que estamos pedindo a través desta moción é que, ademais de cobrar por o que teñan que cobrar, que paguen por o que teñen o deber de pagar. É o único que se pide. E non creo que iso debería ser motivo, en este caso, para o enfado que parece que é o que ten o Partido Popular e a súa voceira. Por tanto, creo que eran as explicacións que como alcalde tiña que dar, sobre todo polas alusións da voceira do Partido Popular. Procedemos a votación, polo tanto, da moción conxunta dos grupos municipais de Benega e Partido Socialista para a reclamación a Portos de Galicia do mantemento e cuidado dos espazos portuarios. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobada a moción e pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é o número 5, que a moción conxunta dos grupos municipais de Benega e Partido Socialista de rexeitamento dos parques eólicos nos Montes do Morrazo. Sí, esta é a moción que se presenta polos dos grupos, nace dun escrito que presenta a plataforma antieólica e se valorou na xunta de voceiros, polo tanto, non figura na orden do día. Temos que votar, en primeiro lugar,
a súa incorporación a través da declaración de urxencia. Sí, figura. No, Non está determinada, está pero dictaminada. figura. Figuraba, bueno, non está dictaminada, hai que incorporarla igual por urxencia. Vale. Os motivos da urxencia que estes días se está celebrando tamén nas diferentes sesións plenarias dos concellos da comarca. Hai un proxecto inminente, en este caso tamén, para instalar un lote importante de aerogeneradores na nosa comarca. Por lo tanto, tamén o Concello Bueu, así como fixo xa fai varios anos, entendemos que non solamente razonable, sino necesario, ha caído en este caso que volva a ter un pronunciamento no sentido que así o considere a Corporación Municipal. Se hai alguna cuestión en relación coa urxencia, se non procedemos á votación da urxencia. Votamos a urxencia para incorporar, en este caso, na orde do día, este asunto. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Entón, a partir de agora, vamos a entrar a debatir, a tratar a moción. Ten, pois, algún dos voceiros dos grupos propoñentes a palabra para que dé lectura e explicación da moción. Ben, boa tarde a todas e a todos e agradecer a presencia aquí de integrantes da plataforma Eólicos no Morrazo Non, no que están representados pois as comunidades de monte, en este caso tamén de Bueu, ademais de veciñanza da nosa vila. A empresa Arena Power, con sede en Madrid, pretende presentar un proxecto para a construción dun parque eólico na comarca do Morrazo formado por 15 aerogeneradores, 2 subestacións coas correspondentes liñas de evacuación eléctrica e 2 torres de observación en terreos dos montes de San Martiño e do Mallo no concello de Moaña, San Tomé de Piñeiro en Marín e Santa Cristina e San Adrián de Cobres no de Vilaboa. Este macroparque eólico situaríase dentro da área de desenvolvemento eólico do Morrazo, establecida no Plan Eólico da Xunta de 1997, 4.362 hectáreas da elevada dorsal granítica da península, equivalente á cuarta parte da súa superficie. Esta non é a primeira vez que empresas eléctricas tentan expoliar os montes do Morrazo. Pasou co frustrado parque eólico de Pedras Negras no 2013 e logo no 2022 coas empresas ACS e Aratel, o que motivou a creación da plataforma Eólicos no Morrazo Non e a oposición dos concellos da comarca. No pasado verán, a empresa Arena Green Power anunciou que pretendía construir un parque eólico xunto cunha planta de baterías para o almacenamento de electricidade en Lourizán, opoñéndose rotundamente a isto a mancomunidade de montes veciñais en Mancomún do Morrazo e máis concretamente as comunidades de Lourizán e San Xulián. Esta expansión eólica está a desenvolverse sen unha adecuada planificación e control público e sen garantías para a participación social, a salvagarda do patrimonio natural e dos usos sociais e económicos do noso territorio. Baixo a coartada do verde, renovable e sostible, asistimos a un lavado de cara dirixido polo propio oligopolio eléctrico a quen a Xunta e tamén o Goberno Central poñen unha alfombra vermella. Esta expansión eólica está a desenvolverse sen unha adecuada planificación e control público, motivo polo cal a veciñanza e os principais asentes sociais teñen preocupación e dende os organismos públicos debería salvagardarse o patrimonio natural e os usos sociais e económicos do noso territorio. Agora, Arena Power tenta causar danos irreparables nos nosos montes. Considerando que a nosa comarca ten tan só 7 km de ancho e os núcleos de poboación están situados ao redor da dorsal montañosa de xeito continuo e dende Abas dos montes ata beira do mar, perxudicarían directamente a toda a veciñanza do Morrazo. A actividade de construción do parque, con boaduras para delimitar terreo granítico e a apertura e o ensanche de camiños e de novas pistas forestais, impactaría directamente nos nosos ríos, mananciais, acuíferos e afectaría aos numerosos depósitos de traída de augas municipais e veciñais de todos os concellos,
así como a flora e fauna, especialmente nos hábitats de interese comunitario, as especies protegidas e o noso cuantioso patrimonio histórico, nomeadamente o arqueolóxico. Outras afeccións serían as do impacto dos ruídos do xiro das aspas e as ondas electromagnéticas dos aerogeneradores sobre a saúde humana e da fauna, as interrupcións nas telecomunicacións, como na rede de internet, teléfono e televisións, ou a perda dun valor estimado no 40% das vivendas e fincas. Segundo o Observatorio Eólico de Galicia, o negocio eólico será en Galicia 1.300 millóns de euros ao ano, quedando aquí só 30 millóns, que corresponde co 2,3%, secretario, que despois hai que corregir aquí na moción que está erróneo aquí a porcentaxe. O custe de construción dun parque eólico tipo, como o de Badadulaque, entre Ferrolterra e Ortegal, custaría 142 millóns de euros, mentres que a prezo de mercado de 2023 facturaría 54 millóns ao ano, 227.742 euros por turbina e por ano. Polo tanto, en menos de 3 anos quedaría amortizada o investimento da empresa eólica, sendo o restante beneficio íntegro. Porén, non existen beneficios sociais en termos de empregos, alugueres, nin ningún tipo de vantaxe para a veciñanza, que sufrirá os danos económicos, sociais, medioambientais, de saúde e paisaxísticos, mentres a nosa comarca e o conxunto do país fica como un territorio de sacrificio para extraer os seus recursos naturais en beneficio dunhas poucas empresas. Por todo o anteriormente exposto, os grupos do BNG e do PSDG levamos a pleno a adopción do seguinte acordo. Rexeitar a instalación no Morrazo do Parque Eólicos presentado no Rexistro Eólico de Galicia pola empresa Arena Power e calquera outra que se pretende instalar no futuro, así como dar apoio á plataforma Eólicos no Morrazo Non nas actividades que realice, promover todas as accións legais e xurídicas para impedir a instalación deste ou de calquera outro parque eólico no Morrazo, especialmente no referido á emisión de informes e presentacións de alegación no período de exposición pública do proxecto. Terceiro, instar a Xunta de Galicia a que suprima a área de desenvolvemento eólico do Morrazo do Plan Eólico de Galicia. E cuarto, trasladar a Xunta, nomeadamente as Consellerías de Economía e Industria e Medio Ambiente e Cambio Climático, ao Ministerio de Transición Ecolóxica, así como as forzas políticas con representación no Parlamento Galego, os presentes acordos. Ben, eu creo que é claro o que pon o texto, é un texto literal que nos presentou a plataforma Eólicos Non, que foi presentado por Rexistro, foi tratado nunha xunta de voceiras, tanto para o BNG como para o PSDG, pois é importante dar cobertura ao que aquí se pide e as peticións da veciñanza, e entendemos que a literalidade, ou entendíamos na xunta de voceiros, que o acordo tiña que ir tal como nos lo plasmaban o colectivo, pois foi un acordo que tomaron unanimemente nas súas asembleas e que así foi trasladado aos outros concellos, entonces por iso foi que así se presentou, non ten a posibilidade de intervir ata final de pleno, digamos, se quere intervir alguén dos eólicos, pero, bueno, creo que queda claro as motivacións, que eran claros os acordos, e eu creo que é un compromiso que os dous grupos de goberno, neste caso, queremos asumir coa sociedade, non entendendo que sexamos contrarios ás enerxías limpas, aquí non se está dicindo nada diso, senón que se está falando dunha planificación aceitada e de entender que o Morrazo, pola súa orografía, polo seu tamaño, non pode permitirse pois a instalación destes eólicos que ao final son auténticos mastodontes para o que é o noso tamaño. Gracias. Alguna intervención na primeira quenda? Elena Estevez, sí. Bueno, nos na Xunta de Voceiros propusemos a eliminación dun parágrafo, o terceiro parágrafo que facía referencia, bueno, pois o tema dos oligopolios da Xunta de Galicia e do Goberno Central. Se nos dixo que por parte da, bueno, neste caso a plataforma, que non aceptaba retirar este parágrafo, e, bueno, nos tamén manifestamos como xa dixemos tamén
hai 2 anos, cando tamén se trouxo aquí unha moción similar, que nós vamos a entrar a valorar cada un dos proxectos que se presenten. É dicir, non vamos a facer aquí unha declaración de intencións de decir, o sea, acaba de decir o voceiro do BNG, é dicir, non estamos en contra da enerxía eólica, pero vamos a votar en contra de que a Xunta de Galicia suprima a área de desenvolvemento do Morrazo, de que se inicien todas as accións judiciais para impedir. Para mí, desde logo, pareceme unha auténtica contradición, é dicir, unha cousa máis a outra, así o manifestei tamén na Xunta de Voceiros e, polo tanto, nós nos imos abster, nada máis. Gracias. Un momentiño. A ver, un momento, por favor. Un segundiño. Estamos en turno de debate da Corporación Municipal. Unha vez que transcurra o pleno, como é habitual tamén en cada sesión ordinaria, a veciñaza ten a oportunidade, neste caso, de interpelarnos, de facer as preguntas que considere pertinentes. O que pido respeto neste caso para todos os compañeros e compañeras da corporación. Estemos de acordo ou non estemos de acordo, en este caso, coa posición dunha persoa ou dun grupo, dun concelleiro ou concelleira ou dun grupo. Algúnha intervención máis? Se non procedemos á votación da moción que presenta o BNG e o Partido Socialista, facendo propio, neste caso, o escrito da plataforma Eólicos Non, do Morrazo. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda. A ver, por favor, acabo de pedir respeto, punto. É dicir, en todo caso, despois, unha vez que remato o pleno, desde a tranquilidade, que volverei a apelar a tranquilidade, se pode falar, en este caso, do que se considera. Neste momento, está a Corporación Municipal debatindo os asuntos que están na orde do día. Gracias. Pasamos ao seguinte punto da orde do día. O punto número 6, que é a moción conxunta dos 3 grupos, do BNG, Partido Socialista e Partido Popular, para instar a Deputación de Pontevedra a completar os trámites administrativos para cometer o proxecto de Beirarrúas de Arroza. Neste caso, saúdo tamén aos veciños de Beruso, que supoño que en relación con este asunto é do seu interese, máis o seguinte, os 2 asuntos que presentan os 3 grupos de forma unánime. En este caso, nesta moción, pois asumido tamén un escrito que presentan varios veciños, cabezados por Pepe, por José Torres, facendo tamén referencia pois a un escrito presentado no ano 2009, que dou lugar tamén pois a un acordo plenario. Por lo tanto, trátase de un novo escrito que pretende actualizar e manter a necesidade de acometer esa actuación da forma máis urxente posible na zona tamén de Arroza, desde a zona da Rúa Nova hasta Arroza, e que fose como estaba programado en 2 fases. Do lectura, en este caso, en representación. Sí, antes, efectivamente, comenta a secretaria, pola mesma razón. Temos que incorporar, mediante a declaración de urxencia, na orde do día, a pesar de que é un tema tamén que foi a comisión informativa. Esta non foi a comisión. Vale. Incorporámoslo mediante a declaración de urxencia. Se hai alguna cuestión, se non votamos a urxencia, votos a favor. Vale. Do lectura, en este caso, representación, insisto, dos 3 grupos da Corporación Municipal. Os voceiros e voceira dos grupos do BNG, Partido Socialista e Partido Popular acordan levar a pleno a seguinte moción conxunta para instar a Deputación Provincial de Pontevedra a completar os trámites administrativos para dotar o lugar de Arroza Beluso de Beirarrúas. Exposición de motivos. O pasado 9 de maio, José Antonio Torres Chapela presentou a través do Rexistro Xeral do Concello un escrito coa asinatura dos veciños e veciñas do lugar da Roza para tratar no pleno, acompañado do acordo achegado de data 29 de setembro do ano 2009 relativo á dotación de Beirarrúas do Vial. Dende o Concello de Bueu, consideramos que a mellora da seguridade viaria e da accesibilidade a todos os núcleos de poboación é unha necesidade urxente e, por iso, acometemos a actuación aos viais e espazos propios, ademais de demandar con insistencia o compromiso e a actuación das outras administracións nos viarios de competencia autonómica e provincial. Nos últimos anos, mantivéronse diversos encontros e conversas entre responsables do Concello de Bueu e responsables técnicos e políticos do Servizo de Infraestructuras da Diputación Provincial
coa finalidade de promover e avanzar nos convenios de cara á execución dos proxectos nomeados como recuperación do espazo público e mellora da mobilidade peonil na estrada provincial 1302 Beluso-Cabo Udra, os puntos quilométricos, pero tamén a mellora da seguranza viaria na estrada provincial 1306 Portel-Hermelo. A seguridade viaria e a mobilidade amable deben terse en conta cada vez máis no deseño das políticas e por iso defendemos o dereito de todos os veciños e veciñas da vila a contar con espazos que lle permitan transitar con todas as garantías e sen perigo para as súas vidas. O obxectivo é conformar un contorno viario seguro e tranquilo, fomentando a convivencia de todos os medios de transporte e sistemas de desplazamento, así como repartir de xeito equitativo o espazo público, garantindo que as vías ofrecen unha mobilidade universal nun espazo continuo de seguranza viaria. Sobre o proxecto concreto de Arroza, ao longo dos 400 metros de longitude da actuación, contémplase obras de pavimentación da estrada, mellora do sistema de drenaxe de aguas pluviais, renovación da iluminación e de mellora da mobilidade peonil. Desde a Diputación de Pontevedra, remitiuse o pasado ano un borrador de convenio no cal se regulan as obrigas de cada administración, tanto da propia Diputación como do Concello. Co fin de determinar o crédito a achegar polo Concello, desde a Alcaldía mantivose a comezo do ano unha reunión coa Deputada de Infraestructuras, Mobilidade e Contratación, na que pola súa parte se comunicou que as dúas actuacións foron sometidas a informe de patrimonio e que xa estaba solicitada dende o organismo provincial unha reunión de traballo entre o persoal técnico da Diputación e o do Servizo Provincial de Patrimonio co fin de ir concretando os cambios necesarios nos proxectos técnicos, aínda que polo momento non se tiveron máis novidades ao respecto. O alcance deses cambios será o que determine se habrá que modificar ou non os proxectos, dado que os actuais datan de febreiro do pasado ano, pero que sí terá que facerse, en todo caso, será un axuste nos orzamentos. Os grupos da Corporación Municipal consideramos necesario, de acordo co solicitado por José Antonio Torre Chapela, de máis veciños e veciñas asinantes, insistir na urxencia da execución desta obra tan longamente demandada, coa que se solucionarán os problemas de seguridade viaria dunha zona na que se atopan a igrexa parroquial, o cemiterio municipal e o acceso a varias praias, ademais das vivendas tamén da zona. Por todo o anteriormente exposto, os grupos do BNG, Partido Socialista e Partido Popular acordan levar ao pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo. Primeiro, apoiar as demandas de José Manuel Torre Chapela e a veciñanza do lugar de Arroza relativo á dotación de beirarrúas no vial. E segundo, instar a Diputación Provincial de Pontevedra, a través do Servizo de Infraestructuras, Mobilidade e Contratación, a completar os trámites administrativos para a execución do proxecto, recuperación do espazo público e mellora da mobilidade peonil na estrada provincial 1302. Este é o texto da moción, insisto, nace do escrito que presentan os veciños, cabezado por José Antonio Torres, os veciños de Arroza. Abrimos unha quenda de intervencións tamén aos diferentes grupos, se procede. Despois do pleno tamén, Pepe. No, que me están nombrando, como? O sea, a xente que veo aquí a falar da Perrera, puderon falar en non? Pero hai unha proposta que me están nomeando a mí. Pepe, me permites? Non me permito nada, e ademais o que están facendo. Según o reglamento vosso, que eu saiba, que eu saiba, porque estades engañando a todos os vecinos, incluso a estes que estamos aquí. Estades falando da terra sem mentira. Sabedes que é mentira, tedes un proxecto presentado en Pontevedra sin a terras. Vale? E vos falades na prensa, falades aquí da terra sem mentira. Vamos, mentras sigas con esa actitude de falta de respeto, e creo que antes tamén hai veciños que tamén presentaron un escrito co seu nome, e se iso que terán que agardar a despois do pleno, porque así esta vez o regulamento municipal. E, por tanto, non ten que haber un trato diferente porque levantes máis a voz e outros veciños se estiveran calados. Ben, creo que como alcalde teño... Bueno. E demais o punto que puxestes a noso nome é mentira. Es
un punto e vos cambiase a vosa maneira. E meteses un segundo punto que non tiña que ir no pleno. Creo... Un segundo punto máis. Vale, había un punto solo que non... Creo que se ten falado en outras ocasións, pero o aclaro unha vez máis. Bueno, mentras se siga así, vamos a interrumpir o pleno. Se suspende... Vamos a ver. E falaron no escrito e de Beiras Rúas, mentira. E tenes obrigación, cando se presenta un escrito, de avisar o que presenta 15 días. Non nos avisastes. Temos dereito a ser da Comisión Informativa... Vamos a suspender, mentras non permitas que o pleno continúe, se suspende o pleno, o tempo que fagan falta. Secretaria, suspendemos o pleno. Nós como veciño marchar aquí, pero non hai dereito que só te facendo. Eso non é como, hombre. Pero se nós traemos Pepe, nós traemos un punto aquí, porque cambia un punto. Por que cambia? Ai, por que o cambia? Pero que me dixen, falar, explica. Aí despois, non... Sacamos la orde do día desta. Mira, se retira da orde do día. Se retira, vou propoñer que se retire... Que non respeten a nós. Que non respeten a nós. Elena, estamos de acordo en retiralo? Que non respeten a nós. Ou se van a aprobar unha cousa que non nos presentamos. Joder, o ben nome. Non nos presentamos eso. Están falando de nós e non nos presentamos eso. Como van a aprobar eso con noso nome? Como? Falar como? Pero como van a aprobar? Como se vai presentar eso? Mentiras. Iso vai dicir mentiras. Iso é mentira. Iso é mentira. Iso é macraco. É macraco. O que estás a facer? Un macraco. O respeto. O respeto está... Sabes onde está o respeto? Sabes onde está o respeto? En facer as cousas cando se dicen. Este é o respeto. É non facer. Porque estamos facendo é o indio. Vamos 15 anos. O indio comemos. Bueno, tendo en conta nunca tuven, si sigue habendo faltas de respeto, para a corporación municipal, vou a pedir que se... No, vamos a votar a retirada deste asunto da orde do día, porque é a decisión dos tres grupos nestes momentos. Por favor, se escoito unha palabra de novo, como as que acabo de escoitar, vou a pedir que se ausente do pleno. E se non, chamarei a policía local. Bueno. Votos a favor de que se retire da orde do día? Sí, reanudamos a sesión. Votos a favor da retirada da sesión? Non, non se trae. Estamos? Votos a favor. Só votamos antes. Bueno, pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é o número 7. Moción consulta tamén dos tres grupos para instar a Xunta de Galicia a ampliar as Beiras Rúas na PO 315 entre os lugares de Rúa Nova, Vilar e Bon. Ahora vemos o calor. Bueno,
Está sin ditaminar, votamos a urxencia. En este caso, foi un tema que se valorou tamén na Xunta de Voceiros. Estamos os tres grupos de acordo e, por tanto, se presenta esta moción conxunta dos tres grupos. Declaramos a urxencia, votamos a urxencia. Votos a favor? A ver se esta non xenera tanta polémica. Dou lectura o texto que di así. Os voceiros dos grupos do BNG, Partido Socialista e PP acordan levar ao pleno a seguinte moción conxunta para instar a Xunta de Galicia a ampliar as beiras rúas na PO 315 entre os lugares de Rúa Nova, Vilar e Bon, na parroquia de Beluso. En maio de 2023, a Xunta de Galicia cometeu as obras de mellora na PO 315 nas que se construí... Un segundo. O abanico. Si queres lo echo a eu, Si No. Os calores de verano. Teño aquí mellor isto. Aí. En maio de 2023, a Xunta de Galicia cometeu as obras de mellora na PO 315, nas que se construíu unha beirarrúa de formigón de 2 metros na marxe esquerda dun tramo de 600 metros e coa que se conectaron os núcleos de Achadiza e da Rúa Nova de Abaixo, entre os puntos kilométricos 2 máis 150 e 2 máis 750. Así mesmo, ampliouse a plataforma da estrada e instaláronse paradas de autobús con refuxios en ambos laterais da vía a altura do punto 2 máis 500. Estas obras viñeron a cumprir parte das demandas do Goberno local e da Corporación Municipal, que ao longo dos anos solicitou, tanto por escrito como nas diversas reunións que se acometeran obras de mellora da seguridade viaria, unha demanda compartida cos veciños e veciñas da zona e as persoas usuarias que pasan a diario polo lugar. Xa no 2016, remitimos un escrito á Consellería de Infraestructuras e Mobilidade no que solicitamos que se activasen os mecanismos precisos para reducir a velocidade dos vehículos e de seguridade das persoas na PO 315, no que se estende entre Achadiza e Bon, pertencente á parroquia de Beluso. Nesta proposta estaban incluídas as beirarrúas e os semáforos en varios tramos do lugar. Posteriormente, tamén ese ano, o alcalde mantivo unha xuntanza daquela co delegado territorial da Xunta de Galicia en Pontevedra, no que por parte do organismo autonómico se anunciaba que se realizaría un estudo topográfico co obxectivo de analizar a posibilidade de continuación da senda ou das beirarrúas na travesía de Beluso de arriba en dirección a Aldán no núcleo de Vilar pola marxa esquerda. Daquela tamén se indicaba que unha vez que ese estudo tivese rematado se trasladaría ao Concello de Bueu para que nos pusésemos a disposición os terreos necesarios para a execución da obra. Dende o Goberno local de Bueu consideramos que a mellora da seguridade viaria e da accesibilidade a todos os núcleos da poboación é unha necesidade urxente e por iso acometemos actuacións nos viais e espazos propios, ademais de demandar con insistencia o compromiso e a actuación de outras administracións nos viarios de competencia autonómica e provincial. A seguridade viaria e a mobilidade amable deben terse en conta cada vez máis no deseño das políticas e por iso defendemos o dereito de todos os veciños e veciñas da vila a contar con espazos que lle permitan transitar con todas as garantías e sen perigo para as súas vidas. Con esta actuación e coa das beirarrúas de Cela, as dúas parroquias quedarían conectadas co casco urbano con sendas ou beirarrúas polas que circular dunha forma segura a pé. A continuación, deberás acometer unha renovación integral dos tramos urbanizables que exixen urbanizados que exixen unha actuación completa dado o seu estado de deterioro. Por todo o anteriormente exposto, os grupos do BNG, Partido Socialista e Partido Popular acordan levar ao pleno a adopción do seguinte acordo. Único, instar a Xunta de Galicia, concretamente a Consellería de Vivenda e Planificación de Infraestructuras a través da Axencia Galega de Infraestructuras, a ampliar as beirarrúas na PO 315, concretamente entre os lugares de Rúa Nova, Vilar e Bon, na parroquia de Beluso. Ben, creo que é suficientemente clara a moción, sinxela pero clara, similar, como digo, tanto a anterior como a que xa temos traído en algunha sesión anterior, sobre todo a última, relación tamén co ese tramo de senda entre a zona de Lapamán e a Torre. Por lo tanto, abrimos unha quenda tamén para que os voceiros e voceiras tomen a palabra, se así o queren. Procedemos, por lo tanto, a votación desta moción que presentan os tres grupos da corporación para ampliar as beirarrúas na PO 315 entre os lugares de Rúa Nova, Vilar e Bon.
Votos a favor. Apróbase por unanimidade. Pasamos ao bloque B, que é a actividade de control. O primeiro dos puntos de acción de conta do informe sobre morosidade e período medio de pagamento relativo ao primeiro trimestre do exercicio 2024. O segundo, a dación de conta dos reparos de legalidade formulados pola intervención municipal desde a derradeira sesión ordinaria. E a terceira, dación de conta das resolucións da alcaldía ditadas desde a derradeira sesión ordinaria do pleno. Asunto de urxencia non me consta, rogos e preguntas non me consta tampouco presentados. Damos por rematada a sesión. En todo caso, permitimos que a señora secretaria... Perdón? Sí. A fin de evitar controversias, eu diría que se respetase o capítulo 2 do Reglamento de Participación Ciudadana para evitarse escollóns, porque hai un reglamento que temos para cumprir este tipo de iniciativas e se podría defender no plenario. Sí. É unha cousa que sale que Valoraremos despois de hoxe, obviamente, como resolver o tema. Correcto. Ben. Damos por rematada a sesión, entonces. Esperamos un ratiño, que marche a señora secretaria. Abrimos unha quenda, en este caso, para a veciñanza. Un minuto só, esperamos, Cerro salir de la sesión. No te preocupes, gracias. Gracias. Pecha ahí. Pecha. Eu veía a Macamen antes. ¿Ves?